Son José, son propietario da ganadería Gallardo SC. Bueno, é unha ganadería situada no concello de Guntín, na parroquia de Santa María de Ferrol. Estamos ordeñando, bueno, en torno de 110, 115 vacas. Estamos non limitados polos robós, pero adaptámonos un pouco aos ordeños do robó. Preferimos ter, ao mellor non ter 120 vacas con 2,5 ordeños ou 2,6, bueno, pois que esas vacas chegar aos 3 ordeños ben, e bueno, que produzcan máis por vacas. A ganadería primeiro que fixamos foi unha nave que é onde están agora as novillas, unha tándem de 4 puntos, ordeñando unhas 20 vacas. Eses foron os nosos principios no 2003. Fomos ampliando a sala, 2 puntos máis, é unha tándem, hasta 75 vacas iba indo, que en 2014 pues, empezouse, bueno, houve aí unha serie de cambios que creo que foron moi positivos para a granxa. Entráramos en entrepinares, cambio de nutrólogo, moitas cousas, entonces a raíz deso empezouse a facer cambios. Sí que se notaron bastantes melloras desde ese ano. Eu creo que a granxa foi cando máis evolucionou. E a partir de aí, pues, bueno, fomos subindo, adaptándonos á capacidade que tiñamos hasta 2018, que foi cando se tratou de facer unha nave para novillas e ampliar a finca porque non chegaría para a nave que temos. Entonces decidimos pasar o establo novo para a lactación, e que as vacas poñer 2 robós de ordeño e dedicar a que tiñamos antigamente para novillas. E bueno, daquelas pues, tiñamos que comprar aí 4 ou 5 vacas e trouxemos 4 Procross. Hoxe sí, insemínase xa toda a recría con Procross, bueno, toda a granxa se está facendo ese sistema de cruces. Sí, bueno, as ventaxas, bueno, estábamos falando de reproducción en tema de patas, lactacións, non había que estirar tanto as lactacións porque as vacas quedaban xa antes preñadas, despois sí que vacas máis robustas, con menos problemáticas á hora de parir. Bueno, eu creo que teñen varios beneficios. Son vacas que teñen máis mobilidade e que sí que van máis ao robó. Bueno, en calidade sí que creo que teñen moita, que están moito por encima. Pois mira, ahora mismo que xa estamos no brao e que as calidades tenden a baixar, pois seguimos en 4,20 de grasa e 3,60 de proteína. E a produción, pois ahora mesmo estamos en 41 litros, 41 a 42 litros.